Esta é moi boa de explicar. Así para resumir o que diría Nietzsche, ou Nietzsche, a que ignora última ignora mellor. É que hai unhas dinámicas sociais que pasan por usar ese rexeitamento que é tan ferinte para o ser humano, porque é unha ferida de infancia que está en todas as persoas, que nos conecta co medo á morte. Isto digo sempre. O medo ao abandono e o medo ao rexeitamento son medo á morte, porque teñen que ver ca non pertenza. E isto, humanamente, no noso cerebro emocional, conéctanos coa morte. Daquela, estas dinámicas que son superhabituais, onde as persoas, desde ese individualismo, se colocan aí tentando exercer o control de outras persoas para o seu propio ego, que loite por min, que me busque, que estea dispoñible, exércese desde o narcisismo cultural. Eu fago que a persoa se sinta pouco válida, pouco valiosa para min, e sei, aínda que non sexa dunha forma consciente, que a persoa vou crear nela unha dependencia, vou na enganchar. Se ti, ante estas cousas, actúas tamén con indiferencia, e a indiferencia é isto que digo eu da quietude, vale, é coherente porque é recíproca. Os vínculos teñen que ser recíprocos, senón non valen para nada. Ti xa ganaches, porque a persoa quere exercer o control, ti non llo das. Cando ti empezas a facer unha reviravolta a ver se me tal, a ver se para a próxima me chama, a ver se me inclúe, a ver se me quere, estáslle dando o control. Fagas o que fagas, a única realidade é que ti non controlas o que as persoas sinten por ti nin como te tratan. O único que podes controlar son os teus actos, como ti tratas aos demais. É o que decides facer segundo eles fan. Aquela é coherente. Estásme desprezando, estásme rexeitando, estásme excluindo, Vale, tomoche a palabra. Aquí me quedo. E aí é onde está esta cousa un pouco absurda de que persoas como a min, que somos moi intensitas, ui, és moi intensa. Non hai ningunha intensidade nisto, porque a ti isto vaiche doer, e vas enfrontar a túa ferida de abandono, de rexeitamento, e ao mellor sintes intensamente esa emoción que te vira de cara a ese abandono. E síntela intensamente, mas é o que digo eu sempre, require de sosego. Ser coherente con estas dinámicas require de sosego e desa madurez emocional, de poñer o raciocinio e decirlle a emoción, tate aí. Non respondas a isto. Exerce o control, pero non das outras persoas, exerce o control sobre ti, que é o único que podes controlar. E outra persoa despois xa pode facer as 20.000 reviravoltas. Que se ti non lle permites que te controle emocionalmente, non o vai poder facer. É un pouco como que se viran as tornas, pero non para que ti manipules a outra persoa. Que é o que pasa nestas dinámicas tóxicas, que hai unha loita de a ver quen controla a outra persoa. É un pouco adaptado a esta historia que dicía Nietzsche, ti o que tes que conseguir é a ver se eu
son quen de controlar de min. Como persoa adulta e madura, vou controlar os meus actos e as miñas respostas. Así, estoicismo, que se fala agora tanto do estoicismo, pois tería ese punto de estoicismo. Dicir, vale, eu estou aquí, eu decido sobre min. É moi guai. É moi guai, é moi poderoso. Ti vas facer o que queiras para me controlar, pero a min, a única persoa que me pode controlar son eu mesma. Isto é exercer a liberdade. Isto é esa soberanía emocional. É guai. Sí. É a miña recomendación máxima para as persoas. Mira ben o que che fan e ante o desprezo e o rexeitamento, acéptao. E sé coherente co que a persoa che dá.